Continuamos con Belén Constenla, máis de 35 anos como actriz no teatro, no cinema, na televisión, en series eh tanto de ámbito estatal como galego. Onte no documental de Xavier Villaverde, unha das frases eh que pronunciaba esti realidade interpretando a María Casares era que para ela o teatro eh fora o seu pai, non sei se si a súa millor... patria. Non sei se si no teu caso, no no teu oficio como actriz sumas numerosos recoñecementos, como premio María Casares en 2022 a mellor actriz protagonista pola obra Terceiro Acto do Centro Dramático Galego, premio que xa eh, recibiras nos anos 98 e 2000 como mellor actriz secundaria polas obras eh, Unha Rosa e Unha Rosa por Criaturas, respectivamente. Xunto como Abel Rivera, por Boaxe e Carmín, recibiches tamén o Premio de Honra da Mostra Internacional de Teatro de Rivadavia. Da túa filmografía destacan Sei quen es, de Patricia Ferreira, Días de Boda, de Pinzás ou Os mortos van as presas, que foi premiada con Mestre Mateo a mellor interpretación Femina de reparto. Nos últimos meses representaxe esa obra despois das ondas, eh, a María Casares, no seu retorno tras a morte de Franco. Eh, onte, escoitámoste na voz deste maravilloso documental de Xavier Villaverde e a encomenda que che fixemos eh, foi que reflexionases un pouco sobre os vencellos ou as relacións entre o teatro e a memoria, sobre todo na túa experiencia eh, persoal e profesional. Bueno, hola a todos. Eu sinto-me un pouco co, como impostora aquí porque entre tantos eruditos... Sí, sí, a ver, eu, eu son, son actriz, non teño máis, non teño estudios, non teño nada, eu sempre digo as palabras dos demais, o que os demais escriben, pois é o que, o que eu intento facer o, o mellor que podo. Entón, de repente falar así eu, ah, pois mm, escri, escribí o pouco, xa non vos va, vou dar moito a lata, porque escribí moi pouco, E como son lerda tamén tecnolóxica, non, non sei fuchicar cousas, entón, pois, teño pouca cousa. O que sí teño é que despois a, a, ao final vou facer unha aproximación a, ao libro sobre María Casares despois das ondas. Estou aquí na portada, eu, coa peluca de María Casares. <laughs> e é que vou facer despois. E agora, coas gafas, pois vou ler un pouquinho. A ver, que pasa? Isto é despois das ondas. E como vedes, está todo escrito, machucado, borrado. Este é o meu texto. <laughs> eh, primeiro vou, vou dicir un unhas palabras que veñen ao conto de Federico García Lorca na, nunha charla que fixo sobre teatro. O teatro é un dos máis expresivos e útiles instrumentos para a edificación dun país e o barómetro que marca a súa grandeza ou o seu descenso. Un teatro sensible e ben orientado en todas as súas ponlas, dende a tragedia á comedia, pode mudar en poucos anos a sensibilidade dun pobo. E un teatro destrozado, onde as pezuñas sustituen as as, pode vulgarizar e entumecer unha nación enteira. O teatro é unha escola de pranto e de risos, unha tribuna libre onde os homes e as mulleres poden poñer en evidencia éticas bellas ou equívocas e explicar con exemplos vivos normas eternas do corazón e do sentimento do ser humano. Ben, pois, o teatro aquí en Galicia... Certamente, durante, durante ata, ata ben pouco, Primeiro, non existía como teatro en galego. Aquí durante moito tempo non se podía facer teatro en galego. E o pouco que, que se empezou a facer pois era eh, un pouco como farábamos antes das, de, de estar cifrado. Non? Me, eh, o que se podía falar era de costumbrismos, de enxebrismos, eh, con un galego eh, moi especial non é ata finais dos 70, 80 que un grupo de, de valentes compañeiros empezaron a facelo en galego eu recordo de chegar a, a os povos a facer en graneiros a facelo porque non te deixaban os teatros e en canto vían que eran galego a xente marchaba entón mm, Pouco a pouco eh, empezou a, a disfrazarse todo, todo, todos estes textos eh, que, que sí que falaban de, de enxebrismos, pero empeza, eh, empezábase xa a falar dunha certa crítica o réxime, pero dunha maneira moi velada para que o público fixera a súa reflexión. Pero, en realidade, non se facía, non se podía facer. Eu creo que era un pouco polo, polo idioma, non? porque vemos aquí, vimos a, as pinturas, vale, en, en, seguramente en pintura, en escultura, podes meter máis eh, crítica cando, mmm, cando hai a lingua que está proibida como para tanto os autores como os actores, ou a escribes fora de Galicia, ou aquí era moi difícil. Eh, xa digo que o finais de 70, 80 é con, con Antroido, co grupo de teatro Antroido de Roberto Vidal Bolaño e despois eh, xente como Manolo Lourenzo, empezamos a facer mm, algo así, pero tamén recordo que decía má, este é un teatro en galego sempre están chorando, mm, algo así. Ben, o teatro é un acontecemento que implica unha experiencia non só estética, senón tamén ética e política toma posicións, fai reflexionar. Isto é agora, eh? dende, xa digo, 80, 90, e sobre todo agora neste momento estáse facendo teatro da memoria por xente moi nova, novísima, xente que está saindo da, da escola da ESAD, eh, xente con menos de, de 40 anos están querendo facer teatro que fale de nos e da memoria o rescate da memoria. Abre vías de pensamento, de imaginación, de realidade, pode aclarar os abismos do esquecemento, introducirse na memoria, intentar restituir a dignidade a quen foi vilmente despoxada. É un bo transmisor para facer homenaxes ou recordos como antídoto á escuridade. Pode permitirnos rescatar do olvido as historias dos que xa non están, reivindicar a memoria como elemento clave da liberdade e da dignidade humana. Moitas vidas e os seus legados desapareceron nunha época moi escura. Os seus rastros case se perden para sempre. E en nós está que isto non suceda. Porque temos a necesidade de saber, de recompoñer a historia oculta, de atopar e honrar os desaparecidos, os esquecidos, de darlles o seu lugar. Acabar ca escuridade é manter viva a chama da memoria. O teatro pode ser un instrumento de construción, transmisión e conservación dunha comunidade en contra dun esquecemento interesado. Pode falar da injustiza social, da miseria, da angustia, da hipocresía social e moral dos representantes da sociedade, desmitificar os seus principios. Pode falar da violencia, da crueldade, dos valores dos chamados boas conciencias, da inmisericordia da opinión pública, da condición humana, dos espoliados, dos humildes. Hai que buscar e coñecer a verdade sobre os feitos acaecidos. É unha elección, por suposto, que desexemos que o público poida identificarse cos personaxes e feitos que queremos amosar coa nosa representación. Podemos plantexar espectáculos que funcionen como instrumentos de denuncia de injusticias pasadas e actuais, dar a coñecer historias ocultas, buscar a reflexión. A memoria libera, dignifica e permite que aproveitemos para descubrir feitos e vidas que a profesión teatral intentará representar tanto como se xamos capaces de crear sobre os escenarios. Porque nos, a xente do teatro, somos tamén instrumentos que debemos ser utilizados. A miña compañeira escritora e crítica teatral, Ima López Silva, no seu prólogo do libro Despois das Ondas, di rescatemos a desmemoria do esquecemento dun país desmemoriado. Esta obra, despois das ondas, foi premio Rafael Dieste de teatro, escrita por un, por un rapaz de trinta e poucos anos, escrita maravillosamente, é sobre, sobre a vida de María Casares. Eh, colle varias fontes, ademais do, do talento de, de Ernesto Is, eh, colle mm, entrevistas que se fixeron que vistes ontes no, no documento entrevistas que fixeron tanto no programa a fondo da televisión española como a que fixeron na, para a televisión de Galicia eh, tamén das, das cartas que hai escritas co de María Casares con Albert Camus. e sobre todo desta impresionante obra literaria residente privilexiada que son as memorias de María Casares e que eu recomendo a todo o mundo. Para min, eu entrei nesta obra fai cinco ou seis anos. Eu, cando, cando a busquei aquí, non, non, non estaba. A tiven que pedir a Argentina, mirade como, como a teño. Partida por todas partes. Para min, entrar na vida desta muller Ontem vendo vendo o documental que xa o vira dúas veces máis. me era imposible non emocionarme, é unha muller fascinante, pero fascinante e canto máis te metes nela máis te fascina. E despois das ondas, bebe de de desta de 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 memoria, desta de memoria que María Casares adica a a persoas desplazadas a todas as persoas desplazadas. Desta de obra, di Alejo Carpentier, por primeira vez en moito tempo nos hallamos ante unhas memorias que son, para empezar e ante todo, unha magnífica obra literaria. Pocas veces, creo yo, se han escrito páginas máis emocionadas que las que abren este tomo en añoranza, en morriña, de unha Galicia natal que acompañará a María Casares durante toda a vida. Que máis podo decir? Nela, María vai relatando de maneira magistral a infancia, Galicia, o asedio franquista, o exilio, o desarraigo que tivo toda a vida, o amor. María Casares buscou permanentemente a súa identidade que creía perdida dende que tivo que fuxir de España e adquiriu a categoría de residente privilexiada. Despois das ondas, podería ser un recital poético entre medios audiovisuais, cine en directo, documento, danza, música, as escenas desta obra que despois mostrarei. As escenas eh, fan, eh, mostranos a unha María que colle o tren dende París a Madrid por primeira vez en 40 anos. Ela diríxese a Madrid a facer a obra de teatro a defesio de Rafael Alberti. Eh, xa hai uns días que lle comentaron que estaría ben que fixera as súas memorias. Era un principio de que non, que ela non ten nada que contar. Pero eh, nestas largas horas que, que, que transita no, no tren, ela vai recordando vai recordando toda eso, a súa infancia, Galicia, todo, e iso é o que se vai, o, o que escribe Ernesto Is nesta, nesta obra. Ao eh, final de, do texto hai dúas páxinas que non se puxeron na obra e que se construen a partir de, das entrevistas de María Casares no programa Fondo de Televisión Española e de Xente Nossa de Televisión de Galicia vai facendo unhas pequenas reseñas sobre, sobre María e, e, e pon, mm, escribe eh, pequenos eh, anacos da, das súas contestacións na entrevista. Vou, vou, vou non ler. ¿Sí? María Victoria Casares Pérez nada en Coruña o 21 de novembro de 1922. Queren que lles fale do tempo Para min o tempo non existe. A miña memoria transforma os meus recordos en fotografías. Despois de todo e de tanto, ningunha outra imaxe logra sobrepoñerse ás lembranzas da vida en Galicia. Se cadra o mellor xeito de contar unha historia, dunha vida e lembrar os xogos da infancia. É filla de Santiago Casares Quiroga, dirigente republicano, ministro e xefe do goberno, e de Gloria Pérez, sombrereira. O comezo da Guerra Civil exíliase a París coa súa nai. María tensó 14 anos. O meu exilio, o exilio dos meus paus, calquera exilio é unha ador, pero tamén unha obriga para aprender a vida, unha obriga que me fixo entender que non hai fronteiras. E se as hai, non están ali onde se di. Estuda no conservatorio en París e convertes en actriz. En 1942 estrea Deirdre das Dores, co teatro de Matugán, a súa primeira personaxe protagonista no teatro. O teatro obrigoume a vivir cos meus contemporáneos. Se non houbera volto a nacer sobre as tabuas, ainda viviría nun oco. Son actriz por, sube, por supervivencia, senón Afogaría. Durante a Segunda Guerra Mundial, a súa nai e ela esconden xudeos na súa casa en París. Coñece o escritor al ver caminos, ensaios da peza e malentendido. A vida despois da fuxida de España foi un intento continuo por enterrarme a mí mesma. Un estado de urxencia permanente co que tapei os meus recordos. A vida pasada que non quería volver a recordar. Rematada a Segunda Guerra Mundial, Santiago Casares Quiroga volve do seu dobre exilio en Inaterra. Morre Gloria Pérez. Perdóeme se non son moi precisa. Hai anacos da miña vida dos que non lembro nada. Pero ainda seguen aí, no fondo da miña memoria, como a illas virxes, fixas, de cores puras, como as dos oños que lembramos a mañá. Seguen aí, e sei que en algún momento volverei a explorálas. Traballa no cine con directores como a Robert Bresson, Jacques Cotó e Marcel Canet. Morre Santiago Casares Quiroga. Coa perda da miña nai e do meu pai foi cando verdadeiramente sentín o exilio. Con cada nova perda, sinto. É algo do que xa me desprenderei. Cando un está exiliado unha vez, está o pra sempre. Albert Camí morre nun accidente de tráfico. Camí converteuse nunha continuación do meu pai. Tra la súa morte, refuxeime no teatro. Foi un erro darlle as costas á vida. Sen vida non existe o teatro. Ibsen, Pirandelo, Molière, Shakespeare, Calderón, Vallinclán, a súa carreira como gran actriz de teatro consolídase. O dictador Francisco Franco morre. Ainda conservaba a súa tarxeta de residente privilexiada. Por que un título así para este libro? Residente privilexiada. Non o sei. Non existen moitos privilexios cando un está desplazado. Talvez o maior privilexio dos exiliados estea na sorte que nos foi dada de aprender a camiñar no bico dun sopeiro. En 1976 regresa a España para traballar na obra de Rafael Alberti e la defesio. A xira do espectáculo que a debería levar de volta a Galicia cancelase por unha enfermidade. Despois de todo vivido, non sei moi ben onde estou. Neste regreso a España estou perdida, sen saber que teño que facer ou como teño que facelo, sen saber que teño que dicir ou como dicilo, sen saber ainda que foi o que pasou, sen saber se todo isto pasou de verdade. María Casares morre o 22 de novembro de 1996 na súa casa de Alú, en de retornou a Galicia. Despois, se quedades, leimos un pouquinho de Despois das Ondas. Grazas. Pois xa está aquí o meu carón Kiko da Silva. Falaba agora a Belén que os seus compañeros actores e actrices foron valentes cando empezaron a facer teatro en galego e eu teño tamén a, a miña esquerda, Kiko da Silva, que demostrou eh, unha valentía e unha paixón ao crear a primeira escola profesional de banda deseñada e ilustración de Galiza, historietista, ilustrador, editor. Eh, traballou como humorista gráfico en La Voz de Galicia en El Jueves e actualmente publica viñetas diarias na súa sección a Silveira del Correo Gallego. Publicou nas principais editoras galegas e estatais e a súa obra foi traducida a varios idiomas, Le va recibido numerosos premios polo seu traballo, entre eles o Castelao de Banda Deseñada no ano 2014 pola obra O Inferno de Debuxante e no 2007 o Xoán Manuel Pintos pola promoción da lingua galega. Dirixe a Editorial Retranca desde o ano 2007. Coordinou os cómics Regreso á Illa de San Simón e As Nove Cruces, ambas obras publicadas polo Departamento de Memoria Histórica da Deputación de Pontevedra. E hoxe está aquí para falar da relación entre a arte, naquele especialista, e a memoria, na seguridade que temos de que na obra gráfica de Xosé Conde Corval tamén hai elementos que a relacionan coa, coa banda diseñada. Pois moitas grazas, eh, grazas a todos tamén por, por esperar ata o final. Eh, sei que, que a BD parece unha unha das artes máis novas, de feito, cando ledes libros sobre historia da BD falase de que comezou a finais do século XIX comezos do XX eh, en Estados Unidos ainda hai, hai algo de controversia porque hai hai unha versión que di que, que for, foron os europeos, os suizos, Toffer en concreto, que era un mestre que uns anos antes que os americanos eh, fixo BD para eles. Eh, pero realmente el, o que nos podemos encontrar é isto. Isto que vemos aquí é unha pintura rupestre que facíamos cando éramos homínidos, cando ainda non tiñamos vivendas, cando ainda íbamos medio espidos ou vestidos con peles. E realmente o facíamos nunhas condicións bastante eh, extremas. O ser humano vivía pues, como moito 25, 30 anos, e, xa digo que non tiñamos comida eh, ao chegar a casa, non? Había que ir a cazala, había que recolectar, había que, que moverse e cando estábamos nesa situación, o ser humano fixou dúas cousas fundamentais que creo que nos define como seres humanos. O primeiro, clan. O primeiro foi conseguir algo que ningún animal fai, que é cando alguén se fire, coidar a ese alguén ata que se pode valer por si sí mesmo creo que a sociedade actual debería de volver a retomar esa visión. Estamos moi individualizados. E a segunda, crear memoria visual do que estaba vivindo. Probablemente, as pinturas rupestres é o primeiro feito histórico do ser humano da, da historia que estaba vivindo, do que estaba eh, eh, analizando, ¿no? e analizando con moita precisión, porque moitas desas figuras que vedes aí Eh, podedes mm, apreciar que, que son moi naturalistas, non había móviles, non había fotografía, non había... Eh, só había memoria, só había o, o noso cerebro e os nosos ollos non? Para, para poder guardálo. Pero se si vos fixades na, na no terceira eh, figura, donde hai uns, un, uns gamiños pequenos, ten o rabo un pouquichiño hinchado para arriba. Ese quero dicir que ese eh, eh, animal está preñado. Con lo cual, dados de contado, alucinante que isto. Non solamente tiñan unha memoria visual brutal, sino que eran tamén naturalistas e eran capaces de analizar eh, elementos que hoxendía a calquera de nos pues, nos costaría moito fixarnos. Non? Pero mm, a historia eh, fixo que a BD non este aquí. Cando estudiamos isto nos centros de ensinanza se fala de nacemento da pintura, nacemento do mural, Pero eu reivindico que aquí hai dúas esencias. A primeira, a esencia da banda deseñada e, por ende, a esencia do cinema. Por que? Pois porque, efectivamente, isto non se pode ver así. As covas estaban a escuras, non como nos amosan ahora de maneira museística cando vamos a, un, a unha cova non? que está totalmente iluminada. E, igual que nos, nas bandas deseñadas, o que facemos cando vemos isto é movernos, co facho. E ese movimento xenera viñetas. Esto é unha historieta de Cutlas de un amigo meu catalán que faleceu este ano pasado, que fixo toda a súa carreira utilizando a imaxinería das pinturas rupestres. Demostrando que a banda deseñada non é algo que está ben sellado a, solamente a, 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 ao alarde técnico, sino que é unha linguaxe propia e unha linguaxe que con moi poucos medios e con moi pouco destrezas se pode utilizar para contar historias. Temos tamén outros casos moi galegos, moito moi máis achegados a nós históricos que eh, demostran que a BD non naceu en 1800 ni en 1900, sino que é algo que nos leva acompañado durante moito tempo só que non lle puxamos nome. Por exemplo, as cantigas de Santa María de Alfonso X Sabio, isto eh pues, realmente é unha BD, é unha BD narrativa, ten elipse narrativa e o que é máis importante e que se ve nestas catro viñetas finais, hai metalinguaxe, que é cando o personaxe que está dentro da viñeta é consciente de que vive dentro dunha BD e entonces é capaz de atravesar a viñeta para invadir a a, a outro a outro exército, fixademos que a parte está feito dunha maneira moi interesante porque en lemos en, en Occidente lemos en forma de Z e aquí se está atravesando en dirección contraria da lectura. Podería estar horas ensinándovos eh, exemplos deste tipo, pero quería, eh, sobre todo, falar dunha tese doutoral que eh, está publicada en inglés por un neurocientífico norteamericano que está eh, estudando o Alzheimer e a pérdida da nosa memoria a partir da banda deseñada. E diredes, por que? Bueno, pois pues porque descubriu que a BD está totalmente ben sellada con o noso cerebro, co funcionamento interno do noso cerebro. Eh, cando recordamos, ainda que o cinema nos di que recordamos películas e recordamos unha cousa con moitísima información, eh, realmente o que sucede no noso cerebro é que escollemos fotogramas clave, escollemos solamente viñetas, que enche ese baleiro en, o enche o noso cerebro. El, cando hai un, un error de unión de esas, de, de esas dúas imaxes e cando se comeza a, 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 a enfatizar a problemática do Alzheimer. esta tese doctoral é moi interesante, está publicada eh, en inglés, a podedes encontrar facilmente pola rede e, e incluso está publicada en papel ande capo desmercar. É tremendamente interesante o que o que conta nela. E fixábases que eh pretende tamén explicar moitas cousas como a falta de son, que o son non, non o recordamos como son, o son o recordamos como imagen tamén. Podemos ver un un elemento gráfico e atribuirle un un sonido a a ese elemento gráfico. Y eso é es porque o noso cerebro necesita almacenar moita información e é limitado. Entonces a maneira de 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 conseguilo é eh, es desa de maneira. O a tese doctoral titulas así The Visual Language of Comics de Neil Kong, que é o, o neurocientífico. Il todo isto realmente é para explicarvos a esencia da BD. O explico co meu querido Alfred Hitchcock que eh bueno, pues está mm, traballando moitas veces co, con elementos gráficos da BD para saltarse a censura. Todo o mundo viu psicoses, en psicose o que, o que sucede é que mm, hai unha escena que non lle deixaban emitir porque había unha muller nunha, un, espida nunha ducha e había un, una, outra muller, entre, en teoría, con un coitelo atravesando o corpo. Esa, esa imaxen era tan, tan, tan bestia que para a época que mm, faría que casi ninguna das, das salas a, a podería poñer. Entón, eliminou todas esas escenas e utilizou un método narrativo que eh, é o efecto Kuleshov, no que é o teu cerebro que ve o que non hai. Vale, o efecto Kuleshov é isto, fixadevos, aquí temos Alfred Hitchcock con unha pequena sonrisa amable e aquí o temos eh, triste, non? ou enfadado, Esto cambia cando esta imaxe se metre polo medio, vale? Si de repente vemos isto, a cousa cambia. Xa non vemos a un señor amable, vemos a un señor que é un señor que mostra tenrura cara a esa familia. Pero se si isto o facemos desta maneira, xa a, o efecto Kuleshov cambia, ¿no? Aquí se desordenaron as, as imaxes, debía estar a, a última. Eh, cando vemos unha muller espida polo medio, O que falla no so cerebro é decir que Alfred Hitchcock era un pouco verde. Cocal o que o que está facendo aquí eh Fishcot é o mismo que se falla na BD. Duas imáxenes eh poden cambiar o significado dunha historia. E por eso é tan importante que ensinemos BD e que ensinemos cinema a aos rapaces e rapazas, porque vivimos no momento máis audiovisual da historia da humanidade e máis manipulables, sobre todo en que agora están proliferando as IAS e eh, xa nos costa aos que vivimos da imaxen eh, descubrir cal é ficción e cal é realidade, pois unha persona que non ten unha formación moi, moi, moi afondada, pois ainda lle vai a costar moito máis. Pero, bueno, vamos a dar un, un, un percorrido tamén de que aporta a banda deseñada a memoria histórica. Para moita xente esta BD, eh, é o, o punto de partida para introducirse dentro da banda deseñada. Maus de Arte Spiegelman probablemente sexa a BD máis importante do, do século XX eh, e probablemente unha das máis importantes da historia da banda deseñada. É unha historia eh, que narra en primeira persoa o que lle aconteceu o pai de Arte Spiegelman na Segunda Guerra Mundial, E, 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 bueno, este libro, ao principio, non o quería publicar ninguén, de feito, foi unha autoedición. E, cando saliu o primeiro volumen, recibiu algo rarísimo, porque non existe como premio, que é o premio Pulitzer a mellor banda deseñada. É o único, o único cómic da historia que lle fixeron un premio especial no Pulitzer para poder otorgarlle esa, ese premio, non? ese reconhecemento. Pero realmente non é, non é o único. Eh, temos moita tradición no noso, noso país. Este, este, é unha revista que se chama La Traca, que acaban de sacar unha biografía completa do, do, tanto do debuxante que fixo esta caricatura de Franco como do editor, ambos os dous fusilados por esta caricatura. Vale, non sei se ledes o texto, dice el generalísimo, dice, ai, cuando veo de cerca ciertas cosas, como me acuerdo de Marruecos? pois isto fixo en pleno, en pleno comezo do franquismo eh se publicou e duraron vivos dúas semanas. E, realmente a a bebe a chamada novena arte nutrese igual que que o cinema da realidade. Eh estou de acordo co, co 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 comentaba antes Miguel Anxo Fernández que realmente mmm, prácticamente todas as historias que contemos forman parte da memoria. Ou mellor, non histórica, pero sí dan a memoria colectiva, como seres humanos. ¿no? A mí me gustaría facer fincapea a parte de que eh, esa memoria é só para nós. Por que digo só para nós? Agora que hai científicos que xa están empezando a debatir se si pode haber vida extraterrestre, pois pues, se si chegan e queren disfrutar desto, de isto, pues, terían que ter un funcionamento prácticamente exacto a nós. Terían que ter dous ollos, orellas, un cerebro que funcione de unha maneira similar, en elipsis temporal, etc. etc. Todo eso, se non o tes, é imposible de, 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 de consumir. E o cinema, pois, ainda por riba, deberían de parpadear a mesma velocidade que a nos. Non? Con lo cual, temos que entender de que isto, de que a memoria histórica, é un acto humano para humanos. A vez de eh, en España tivo moitos, moito percorrido, eh, hai moitas, moitas revistas, eh, ediciones, ediciones Pocholo, Dominguín, Flechas e Pelayos, estaba efectivamente igual que no cinema, había dos dous bandos, se utilizaba tamén como unha maneira de, de, de loita e de, e de lavar o cerebro, non? sobre todo a xente nova, para que foran o frente e algunhas tan importantes como a revista TVO catalana, que eh, fixo tivo tanto éxito e fixo tanto eh tanto arraigo eh, colectivo que eh provocou que lle dese o nome, a palabra para a palabra en español para referirnos ao cómic. Vale, isto non pasa en ningún lugar do do mundo. É o o único eh, idioma que ten eh unha mm, unha palabra para falar de cómic eh que ben non de, de, de do invento popular nin da da fonética, sino eh de do éxito de unha de unha publicación periódica, foi foi a a Catalana TVO que que vendía máis dun millón e medio de exemplares a semana. O sea, realmente tivo un éxito brutal. E unha das probablemente das das primeiras familias antes que o Simpson e compañía eh famosas da da historieta é a familia Ulises donde eh, se facía un reflexo muy claro do que eras eh unha familia de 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 carácter medio eh no noso país durante durante o franquismo. Pero probablemente o primeiro autor de banda deseñada que fai memoria histórica y antes, e moito antes Spiegelman é o meu gran amigo Carlos Jiménez que fixo con toda a súa historia cando él eh, estaba en Paracuellos, era un deses cativos que acabou neste, neste lugar bastante horrible para unha infancia e que acaba de rematar a saga este mesmo ano. Acaba de publicar o último libro de Paracuellos despois de toda unha vida contando o que, o que aconteceu eh, cando él era de cativo adolescente, non? Ata, ata que se fixo maior. Temos percorridos tamén internacionais como as falanxes de, de Orden Negro, de Pierre Cristín e Enki Bilal, eh, ou mm, cousas xa máis cercanas a nós en, en España, como eh, 1936 de, de Palacios. E, realmente, eh, o cómic está todo o tempo falando de que temos unha necesidade de adaptarnos aos novos tempos. E para adaptarnos aos novos tempos temos que eh, coñecer o pasado porque senón estamos destinados a desaparecer, a repetir outra vez os, os mesmos erros. Non? Eh, eh, o mesmo ano que se publicaba ese libro de Palacios eh, se empezaron a publicar tamén outros libros como Un largo silencio de Miguel Gallardo, autor de Macoqui, eh, que se edita por primeira vez eh, en 1997, pero se reedita nesta edición no 2012. E, e bueno, é unha historia de, do pai do, do, do autor que, que empeza a, a contar como o seu pai, por pois, defender a, a república, perdeu o estatus social que tiña, perdeu as terras, perdeu os cartos e a súa familia tuvo que volver a empezar dende cero. Algo que lle pasou a moitísimas familias, sobre todo eh, as familias catalanas, que eran as que tiñan máis cartos na, naquela época. Eh, pero despois tenemos que esperar bastante tempo, ata, ata o ano 2000, eh, non se volven a facer historietas europeas sobre eh, a nosa memoria histórica, e o fai un italiano, eh Vittorio Giardino, en esta saga de 4 volumes na que fala da da Guerra Civil dende de distintos países, porque lógicamente o que fai aquí Giardino é falar da da Guerra Civil española, pero tamén da Guerra Civil española mm, ao redor de de outra gran guerra, non? Que era a a europea. Mm, eh no 2005 chega a a digamos a a primeira revolta do cómic en España, eh viñamos de un erial eh que fixo que dende o ano 2000 ata o ano 2005 en España casi non houbera publicacións de, de obra de autor español e e o primeiro libro que se peza a publicar eh directamente creado e escrito dende o noso país é eh, Cuerda de Presas, de Jorge García y Fidel Martínez, que eh, fala das, das grandes esquecidas da Guerra Civil, é un libro moi pioneiro, porque é o primeiro, a primeira BD que temos constatación no noso país que, que fala das mulleres, fala das, das mulleres que, que estaban presas. No? E, e realmente este libro é moi importante porque eh, é unha reivindicación de, de unha realidade cotía, e e dunha realidade de de represión que que o franquismo escondeu tanto que incluso na democracia nos costou moito tempo sacar a luz, non? o chega o ano 2006, o denominado ano da memoria histórica e e no 2007 eh chega a primeira lei de memoria histórica eh esos acontecementos teñen moita importancia tamén no no ámbito cultural do cómic producese unha segunda mocidade, empeza a producirse cómic español eh, eh, de un punto de vista memorialista e se publican moitas boas historias que, que tamén crea unha visión diferente da BD. A BD sempre estivo relacionada por culpa do franquismo tamén ca infancia. Eh, a BD era para nenos, a BD era algo que solamente tíamos que consumir ata certas idades, despois había que pasar ao estatus superior da literatura. Non? eh a publicar eh, BD para adultos e o cómic biográfico con historias eh con, con personaxes reais e e tamén falando de héroes anónimos eh empezan a a a proliferar na na nosas na nosas editoriais, no. Eh libros como el, lo, el los surcos del azar, el o arte de volar, Dr. Uriel, el el ala rota O el fotógrafo de Mauthausen, pois pues son libros que que nacen nesta, nesta etapa, ¿no? Son realmente libros que que están intentando demostrar que a BD é válida tamén para ser un elemento xornalístico serio eh con análisis eh profundo e tamén dando a reflexión. Máis recente temos un un premio nacional, unha premiada, que é Ana Peñas, que é a súa primeira obra, unha rapaza moi noviña, que eh, fala tamén de algo que, que tamén forma parte da nosa memoria histórica, que son as mulleres que eh, foron as que se quedaron. Non? As mulleres que que quedaron cuidando dos fillos cando os maridos fuxiron e, e, e que moitas delas pues, non volveron a ver os seus maridos non? porque non podían, non, non podían regresar ao país e e foron para min as, as grandes esquencidas, non, de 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 todo este proceso que que creo que merecen tamén un recoñecemento social, ¿no? El, Porque criaron familias inteiras e de daquela non había eh concepto de depresión, nin de nin, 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 nin medicación para tratar certas dolencias do do corazón, non? Que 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 agora temos todos tan presente, pois, pues, o que pasaron estas mulleres, a verdade é que habería que recoñecelo. ¿no? Ou os espacios en branco, que este é un título moi bonito porque define realmente o que vos comentaba ao principio, que é o, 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 lugar, eh, o, o, lugar que temos en común eh, a Bedeca Memoria, que son esas calles que dividen os, as viñetas. Non? Temos moitísimos exemplos. Paul Preston fixo varias novelas que foron adaptadas á banda deseñada por José Pablo García. Temos moitísimos, moitísimos exemplos. La pieza, que é un cómic feito por un guionista vigués, que fala da ficción de que pasaría si eh, o cuadro de do Guernica nunca se tivera pintado, ¿no? que, que, como sería a nosa historia e como sería o noso, o noso recordo. Ou eh, pois, pues, División Azul do galego Fran Jaraba, que, que conta a, a historia dos, dos que foron reclutados simplemente por estar nun lado do país. Non, eh, non por ideoloxía, sino porque a ti te tocou no lado nacional e ahora tens que irte, ainda que a tua ideoloxía é, é, totalmente contraria, tens te que alistar a división azul e, e, loitar contra algo que tú non crees. Non? Ou eh, as cepas de Bartolomé Seguí e Hernández Cava, que editei xunto con Cano Paz en B de Banda, eh, nos deron o premio, o, mellor, eh, o premio nacional, o mellor cómic eh, do, do ano, e o mellor guión, mellor debuxo e mellor obra no Salón do Comí de Barcelona. E despois temos obras polémicas eh, na que realmente pois, o que contan non é a verdade, non é a realidade, sino que é unha visión, igual que pasaba tamén co, co cinema, non? unha visión sesgada para utilizálo de maneira publicista, non? E incluso superhéroes loitaron na Guerra Civil Española. Vale? Non sei se si coñecedes este cómic, pero este cómic eh, tivo un moitísimo éxito no seu momento porque é eh, un cómic de Marvel, na que lo vezno pois pues, loita contra, contra os falanxistas. E eh, creo que é eh, unha pincelada moi importante falar de Alfonso, da gran, ma, gran obra magna de Alfonso Zapico que acaba de sacar o tomo 4 eh, La balada del norte, na que conta dunha maneira totalmente increíble eh, todo o que aconteceu na, na súa Asturias natal eh, con cos traballadores, cos, cos sindicatos de, da xente que, que estaba eh, pues, traballando na, nas industrias eh, daquela época. Non? e a miña querida Teresa Valero, que fixo unha BD fantástica sobre un tema tamén moi tapado no noso país, que é Contrapaso, Los hijos de los otros, no que conta pois, como desapareceron milleiros de cativos recén nacidos eh, nos hospitais na época do franquismo e agora que pois, eh, volve a estar de, de moda falar deste tipo de cousas, non? Pois, creo que é moi interesante reivindicar que isto non é cousa de, de, da actualidade e da prensa rosa, sino que vendo de, de outros tempos. Non? Ou La sombra roja. E, bueno, aquí damos unha pincelada fin, final na que, bueno, ainda que temos grandes, eh, grandes elementos que unen a BD histórica galega, como pode ser Castelao, no ano 1931, casuas viñetas que temos a honra de ter aquí guardadas no, no Museo de Pontevedra, eh, ou eh, pois as, as primeiras orixes en grabado de Isaac Díaz Pardo, non? como o Paco Pixiñas, Marqués de Sargadelos, ou a propia obra que fixo Contando a vida de Castelao en 1935, tiñamos moi pouca BD galega de memoria histórica. E, e bueno, quero agradecer a, a Monse Fajardo, que foi a impulsora de isto. Eh, un día viu co seu libriño eh, a convencerme de que fixéramos BD histórica en, en galego e e bueno, en concreto falar de Josefina Ruti, que en canto me contou historia, quedei prendado dela. Eh ellei a a un exalumno meu, Pablo Prado, que que estivo tamén onte aquí en Pontevedra presentando unha nova BD sobre eh, sobre a guerra de de Rande. E, pois, fixemos, esto é a súa primeira vez de Pablo Prado, era o primeiro cómic que facía, fixemos os berros da motocicleta, que publicou o Concello de Pontevedra, e acto e seguido, despois xa a deputación, se lle ocurriu unha, unha idea fantástica, que é crear unha colección de, de banda deseñada de memoria histórica, que, que están realizando pois, todos os alumnos e alumnas que están pasando polas por aulas do, do garaxe hermético, eh realmente para para min é moi importante porque demostrar que que temos canteira, que temos xente moi boa e que eh que a, que a parte poden facer cousas que normalmente son moi difíciles de conseguir, ¿non? Estos libros están feitos en moi poquinho tempo, en menos dun mes algunhas veces, e e con un traballo en equipo realmente eh alucinante. Eh os entrenamos moi ben, pero pero bueno, que realmente o que o que queremos é eh, é demostrar que se pode facer BD histórica, vede que recorde a, a os homes e mulleres que viviron a, a, a represión franquista e que podemos facelo para todas as, as novas xeracións e achegarlles, sobre todo, un, un traballo rigoroso, atractivo, que sirva para educar, para sensibilizar en, en dereitos humanos, para que esas xeracións futuras teñan unha actitude crítica e sepan diferenciar aqueles fascismos escondidos detrás, detrás de discursos fáciles, de agasallos, de promesas imposibles, pero que en realidade o que traen só é injustiza e dor. Eh, eu creo que a BD é unha das artes do futuro e, e deberían de estar en todas as bibliotecas públicas, tanto dos colexios como dos, da, das, da, dos concellos. Nada máis, moitas grazas. Eh, El EDVD. Volimos sí. para presentar a Patricia Arias, tocaxe doble, doblete, estudiou Filoloxía Galego-Portuguesa, é profesora, investigadora, membro do Consello de Redacción da Revista Feminista Andaina, do Consello de Administración da Editorial Galaxia, do Padroado do Museo do Pobo Galego, secretaria da Fundación Otero Pedrallo, autor da que é especialista e sobre o que ten publicado varias obras, soa ou en coautoría, entre las unha fotografía e a obra trasalva terra literaria. En 2007 preparou a edición de Cartas a Nai de Ramón Otero Pedrallo. En ese mesmo ano editou unha antoloxía comentada centrada na vida da poeta María Mariño, É coautora do libro e Iras do Sogrove, dicionario dos Alcumes, acaba de publicar Cunqueiro e Otero Pedrallo, Historia dunha amizade epistolario, ten colaborado en publicacións como Grial, La Nosa Terra, Barbantia, Nos, Comaros Verdes. En 2017 recibiu o primeiro premio do Certame Literario Pedagóxico sobre a poesía de Lorenzo Varela e como especialista en literatura galega contemporánea. A súa chega a estas xornadas consistirá nas relacións entre a literatura e a memoria. fixe unha serie de preguntas, preguntei literatura galega, dixo sí, preguntei literatura ficción, dixo, bueno, supoño que sí. Entón, eh, debo primeiro, quizás, justificar a cousa atrapallada, galopante que probablemente farei, eh, e un pouco é por isto. Non? Levamos moitos anos reflexionando sobre o noso pasado máis recente, temos moita obra literaria escrita sobre a guerra, sobre a posguerra, sobre a represión, sobre a dictadura e eu creo que é é importante e é síntoma de algo estas reflexións literarias están presentes nos circuitos culturais constame que na Facultad de Filología se dedican seminarios a estudar o tema de literatura e memoria, que se analizan as novelas que traballan o tema da guerra civil, o tema aparece tamén explicitado e estudado nos nosos libros de textos aquí está Emilio Insua que non me deixara mentir E, e a nivel teórico levamos reflexionado moito dende os anos 90 hai grandes obras, obras canónicas que eh, falan sobre o tema penso, por exemplo, non sei, en Claudio Rodríguez Feri aquela a literatura galega durante a Guerra Civil que publicou no ano 94 e que toda a miña xeración estudou case como un libro de texto e de aí a hoxe o traballo non ten parado hai moita reflexión sobre eh, como a literatura, a literatura de ficción, ou a literatura de evasión, ou de, bueno, a literatura, o que lemos normalmente, ten abordado estes temas. Eh, hai algúns teóricos, creo que de xustiza, destacar aquí a Dolores Vilavedra, que ten traballado moito na sistematización do canon, en establecer pois, pues, casillas onde se poden encadrar eh, as novelas, os relatos que se levan feitos sobre a guerra civil, sobre a dictadura, De entrada, a min o corpo que me pedía era un bombardeo de títulos e de obras, pero ceume que non tiña moito sentido. Si vou facer un pequeno repaso por tres épocas que la sinala, que é unha primeira época onde están aquelas persoas que empezan a contar a guerra civil, que empezan a contar o que pasou e que o fan porque sinten a necesidade de facelo. Eh, Vilavedra fala despois dos autores dos 80 e dos autores dos 90 e claro, estamos no 2023, hai moito, ata hoxe, ainda hai moito traballo feito. Bueno, entre eses iniciais precursores canónicamente, citase sempre, eh, non agardarei por ninguén, de Ramón Valenzuela, que foi unha obra que se publicou en Bos Aires, en Citaña, no ano 57, que tivo moi pouca repercusión aquí en Galicia e que se reeditou xa na transición. Tamén está o silencio redimido de Silvio Santiago e o señor Afranio de Como me rispeidas gadoupas da morte, que quizáis se xa máis coñecida ou a que máis se leu das tres, de Antón Alonso Ríos que do ano 79. Estas tres novelas, estas tres obras, comparten unha serie de características, son tres autores, tres homes, que falan de algo que viviron en primeira persoa, fano, ademais, nun modelo literario que se move entre a novela, propiamente dita, e como, pois, non sei, unha crónica memorialística, unha novela histórica, un relato en primeira persoa, e, e, bueno, van por aí. O primeiro que creo debe chamar a atención é que estou falando de que a primeira obra se publica no... A primeira obra que, pod, que se encadra canónicamente en este mundo da memoria e da literatura é do ano 57, que son moitos anos despois do inicio da Guerra Civil. O sea, hai un período de tempo aí moi longo e realmente é unha das tres, a do 57. As outras dúas xa está morto franco cando se publican. Co cal, bueno, creo que isto é significativo. Todo este tipo de cousas son moi, moi significativas apartome agora do canon de Dolores Vilavedra por un libro de poesía que foi publicado no ano 51 e que cando eu sentín falar do Fardel da Guerra de Conde Corval inmediatamente veu a cabeza se tiña algún tipo de relación co Fardel de Isiliado que é unha obra que fai Luís Eoane que idea entre, mil, entre 1941 1949, perdón, 1951, e que é unha obra que eu creo que é pertinente traer hoxe aquí por moitas razóns. Primeiro, polo título, ese xogo non? coa obra de Conde Corval, eu supoño que Conde Corval coñecía este libro, e, e, e despois pola palabra fardel, que para min é moi significativa. Un fardel, supoño que o saben, é un saco, é un saco que se emprega para transportar cousas. E é un saco, digamos, que empregan para transportar cousas os que non teñen algo mellor, é dicir, os que non teñen unha maleta. Ningún dos nosos diccionarios recolle a idea de pobre, precario, apresurado. Si o fai, curiosamente, o diccionario da Real Academia Española, que fala de que un fardel pois, é un saco que utilizan as persoas pobres, creo que cita pastores e caminantes. Creo que esa é a idea do título de, de, da obra de Conde Corval, creo que esa é a idea de Luis Eoane, cando publica este poemario que ademais mestura eh, poema e debuxos. Eu contei así un pouco apresuradamente, creo que son sete debuxos, doce poemas, non conto a portada. Eh, Conde Corval que presentou nos 88 grabados, que eu creo que moi acertadamente Antón Mascato e a xente que bueno, fixo posible este libro hoxe, ofreceu a 30 persoas, a 30 autoras, sobre todo autoras, autores tamén, a posibilidad de comentar eses, esas imaxes iniciais co cal, digamos, redondeou o xogo. Non? Si, si Luís Sebane, no ano 49, eh, fai un libro de poesía e debuxo, eh, Conde Corval, nos anos 80, preséntanos un volume, volume, de debuxo que hoxe temos completado porque engadimos a palabra. E, ademais, a palabra dende unha perspectiva moi plural dende unha perspectiva de persoas moi diferentes que falan de moi diferentes cousas que son o que el dibuixou pero que todas teñen en común un período moi duro, moi difícil da nosa historia recente que segue estando presente que segue estando entre nós. non paramos de escribir sobre a guerra a día de hoxe Eh, algo que eu quería dicir e que me facía antes reflexionar o, o documental de Xavier Villaverde que tamén o di María Casares en algún momento documental e que hai un momento no que ela di que moita xente lle pediu que escribise as memorias e que durante moitos anos ela non quería non? e que dicía que non, que non, que non, que é esa viaxe a España o que fai que ela diga vou escribir as memorias e escriba a residente privilexiada. Exactamente eso mesmo foi o que lle pasou a Luis Seoane cando publica este libro, porque el, despois de trece anos de exilio, en 1949, beben por primeira vez a Europa, e casi de maneira, casi o azar, que vai a permitir a, a, o barco no que regresa dende Gran Bretaña a Buenos Aires para en Vigo para en Vigo durante tres horas xa sabemos que foi de doce a tres da tarde el tivo oportunidade de baixar do barco e ir a unha taberna cerca do Porto, reunirse con Fernández del Riego e con outros intelectuais e en ese encontro semiclandestino non, cos amigos que non vía dende a guerra e cando el unha vez no barco escríbele, escribe dicindo que sinte a necesidade de contalo igual que a mesma necesidade que sentira María Casares. A mesma necesidade que sentiron moitas persoas viviran ou non viviran o conflito, viviran ou non viviran a represión ou as consecuencias de algo tan horrible, sentiron a necesidade de, de poñelo en papel. Bueno, non sei. Ah, outra cousa que, que sei que foi azar, pero me parece absolutamente delicioso, cando a mí me presentaxe deso libro, eu non me fixei que na portada puña Fardel de Memoria, Fardel da Memoria, eu para min era o Fardel da Guerra e eu andaba co libro dicendo Fardel da guerra, ata que Antón dixo é o Fardel da memoria. Bueno, pois pues eso mesmo pasa tamén co libro de Seuane, que en principio ia lle chamar eh, Fardel de emigrantes, porque lo que pretendía era, bueno, eso, non? Debuxar e reflexionar poéticamente sobre a vida dos emigrantes, pero que moi pronto cambia o título, e non é un cambio inocente, porque lle chama Fardel do exiliado, non? Os que somos profes explicamos sempre nas aulas cale a diferenza entre un emigrante e un exiliado e facemos referencia nas causas que nos levan a a emigrar ou a marcharnos ou... Vale. Bueno, vou moi depresa e... Eh... non vou seguir o canon non vou disparar títulos de novelas nin vou facer moita reflexión sobre quen escribiu que nin porque, eso está escrito, poden lelo hai incluso hai algún bon artigo en internet serio, teñen o tratado que se de Xesús Alonso Montero a, pois pues non sei, a eh, John, este, que sacou das novelas da memoria, John Thompson, eh, Carlos Fernández Santander ten feito cousas, hai moitísima, Alex Alonso ten traballos estupendos, Inma López Silva, por traer un nome de muller, ten traballos estupendos sobre novela e memoria, sobre como a literatura serve para que eh, poñamos en papel algo que necesitamos ler, necesitamos contar bueno, nos anos 80 aparecen esas primeiras, esas obras como eh, eh, pues Esmoriz de Aníbal Otero, Escorpio de Carballo Calero ou o Cego de Pumarredón de, de Fernández del Riego, nos que si son protagonistas os que contan a historia, son, son persoas que, que viviron a represión, que tiveron que ir a guerra ou que estiveron encarceradas, como o del Riego ou como o Carballo Calero, que se tiveron que marchar, ou, bueno, Aníbal Otero tamén estivo eh, eh, encarcerado. Ben, e citase sempre a Carlos Casares que en 1987, é dicir, xa moi avanzado a década dos 80, eh, fai unha obra sin ter vivido en primeira persoa a Guerra Civil e os mortos daquel verán, que é unha obra que tamén se move nese mundo medio entre a ficción, medio entre o documento que pretende ser histórico ou que manexe a documentación que senón non é, podería o ser. Bueno, nos anos 90 aparecen novelas, pois, aparecen as voces femininas, aparece que Izan con Amor de Tango, que eu creo que foi tamén aí bueno, un fito, non? é unha saga de mulleres ao longo da República, a guerra e a, e a posguerra, e aparece Rivas non? con esa obra deslumbrante tan grande que abarca tantos anos, dende que me queres amor ate os libros arden mal, donde vai falar pues, do que pasou en Galicia e, ademais, vai utilizar unha base real para ficcionar, para recrear ficcionalmente, que eu creo que é moi importante isto. E, sei que non teño moito tempo, vou lanzar algunhas, bueno, algunhas reflexións para que queden aí, para que quizáis pensemos sobre ela. Nestes, se si non conto mal, 87 anos que hai, non? Dende o 18 de xullo de 1936, eh, mostrado que vou dicir é que todos nós estamos aquí O tema da memoria, o tema do que pasou, é un tema que nos interesa e é un tema que, bueno, de alguna maneira revivimos ou actualizamos e somos capaces de rescatar obras o fardel da guerra entre elas. Eso significa que algo pasa, que a sociedade pois, sinte que esa ferida non está pechada ou non está ben ou necesitamos eh, bueno, volver a ela. Eh, como sistema literario, creo que somos moi peculiares, creo que debemos estar orgullosos do forte que pese a todo non? é ou foi o noso sistema literario porque en literatura galega un silencio de moitos anos dende 1936 ata 1947 prácticamente non se publica nada en galego sinálase sempre o libro ese Comaros Verdes de Aquilino Iglesia Albariño como o primeiro poemario de posguerra e, e, íntegramente escrito na nosa lingua alguén dixo aquí hoxe con razón que eses primeiros versos eh, son sempre versos bueno, versos brancos, ¿no? versos que falan da paisaxe, de cousas que non podían de ninguna maneira ofender o réxime. É curioso, porque falouse aquí tamén de Filgueira Valverde e dese caderniño que fai seis cantigas de, de amor en modo antico que se publica en 1941 en Pamplona, en eh, un sistema literario moi próximo ás ideas franquistas, que era Manuel Cerezales, que era Díaz Jacome, que estaban editando en Pamplona, casi de maneira militante, anecdótica, uns cadernos que prácticamente non circularon, e entre eles o de Filgueira Valverde, con seis poemas neotrobadores en galego. A min chamame moito a atención, porque o primeiro verso dese libro, creo que digo ben, que o primeiro poema, é, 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 creo que cito textualmente, porque non seca a morte a fonte das cantigas, que realmente un, bor, un verso que con moitísimo compromiso eh, no que está pasando. No? A morte, as, o sangue, a guerra, non seca a literatura, non seca a, a fonte... Bueno, dicía eu que o noso sistema literario é peculiar, se si o comparamos cos cataláns, por exemplo, non? pois sempre estamos aí un pouco... Eh, eles publican en catalán ata o ano prácticamente 40, e empezan a publicar en catalán no ano 46, incluso crean unha colección de libros en catalán, nun aparato tamén moi ligado ao réxime. En Galicia non existiu eh, intelectual eh, digamos que afín as ideas de Franco que puxese a súa pluma na nosa lingua o servizo eh, polo menos neses primeiros anos o servizo pois, do, das ideas dese de, de réxime que chegaba de maneira tan violenta eh, os escritores neses primeiros anos galegos que o fan fan en castelán Pois non sei, Jaime Solá, Torrente Ballester, Fernández Flórez, si poñen a súa pluma ao servizo do réxime, pero fano en castelán. Eh, Alonso Montero ten traballado moito como eh, as, os primeiros exercicios literarios que se fan en galego eh, son en verso e, e son eses exercicios digamos, a favor das ideas do bando vencedor. Eh, unha última cousa, unhas, bueno, sei, vou así un pouco lanzando ideas. É eh? E outra cosa que a mí me chama moito a atención, e chamou moito a atención, eu non coñecía a obra, esta obra de Conde Corval, e chamou moito a atención, porque é increíble que a estas alturas, non? entre xente que se supón ilustrada ou que lemos, ou que pois queden estes grandes valeiros, e que queden documentos tan importantes que estaban non perdidos, porque non é o caso, pero si sí hai documentos, si sí hai documentos literarios ou que pretenden dar vontade de contar o que pasou que inda hoxe pois permanecen sin publicar e ocorre -se me agora acabase de publicarse esas memorias de de guerra de Francisco Fernández del Riego que mentras que estivo na fronte foi levando un diario e eu sei polo menos que hai un texto delicioso de bueno delicioso terriblemente delicioso de Benchosei contando o alzamento militar en galego en Lugo que un, pois é un documento así bastante e eh, bueno máis creo que, bueno, eu non coñezo grandes estudos sobre o traballo que fixeron, que se fixo en castelán eh, por eses escritores que contan a guerra sendo galegos e o fan en castelán eh, por, por, bueno, por dar catro pinceladas sobre os anos 2000 aquí falouse tamén xa de que o ano 2006, o ano da memoria foi un ano importante tamén o foi en literatura. E nese ano publicanse dúas antologías de poemas que eu creo que son importantes. Unha delas foi Poemas pola Memoria, 1936-2006, e publicou unha xunta de Galicia e un libro moi conmovedor porque reúne unha batería de poemas que falan precisamente sobre a guerra e sobre as súas consecuencias. E ese mesmo ano, eh, pois a xente vinculada a Celanova, o Alto Furriolo, o Domínguez Alberte, Valdo Ramos publicaron unha antoloxía que se titulou Volverlle esa palabra, homenaxos represaliados do franquismo eh, no que se convidou a diferentes autores, a diferentes criadores galegos a que volvesen a escribir sobre o tema. Por casi casi rematar, eh, hai algo que a mí me chama moito a atención, que me gustaría en algún momento reflexionar sobre isto, que é o traballo que se ten feito dende o ano 2015 ata hoxe, bueno, tres traballos literarios eh, está aquí presente unha das autoras que é Susana Sánchez Arins que en 2015 presentou Seike que é un traballo, eu creo que moi valiente que foi un texto que nos sorprendeu que cando se empezou a anunciar eu creo que, bueno que nos removiches por dentro, non? que queríamos ler o que ela iba a escribir, porque o que ia contar era, digamos, eh, unha neta, unha descendente eh, dun membro do bando franquista, pois, e a contar a súa historia e a contar a historia. Non? Eh, creo que é un exercicio honesto, que é un exercicio valiente, que é un exercicio necesario, que seguiron de alguna maneira María Rey eh, con Flores de Ferro, que é un novelón, que eu creo que hai que ler sí ou sí, porque atrapa dende a página un, e conta un pouco a mesma historia, a historia dunha muller que de repente descobre que o seu pai foi eh, bueno, pues un falanxista, foi un fascista e que ademais, bueno, pois, pues, ten delitos de sangue nas súas costas e máis recentemente Inma López Silva ten feito un exercicio nesta mesma liña eh, con quen non ten unha voz fascista. Nada máis, xa acabo, eh, reflexionando sobre a memoria e sobre todo isto, non? sobre a relación coa literatura, eu hai un libro que a mí me acompaña, creo que dende que se publicou e que cada vez que o abro dame un pouco de medo e me comove moito, seguro que o coñece, se titula Los girasoles ciegos, E a comezo dese libro hai unha cita dun poeta español que se chama Carlos Piera e di así Superar exixe asumir, non pasar páxina ou deitar no esquecemento. No caso dunha traxedia require inexcus inexcusablemente o labor do do que é eh, de todo independente de que haxa ou non haxa reconciliación e perdón. En España non se cumpriu co do, É, entre outras cousas, o recoñecemento público de que algo é tráxico e, sobre todo, de que é irreparable. O do non é nin siquera cuestión de recordo, non corresponde ao momento en que un recorda un morto, un recordo que pode ser doloroso ou consolador, senón que é aquel en que se patentiza a súa ausencia definitiva e facernosa a existencia dun valeiro. Quizáis estemos facendo nosa a existencia dun ou varios valeiros. E... Pues creo que nada máis que isto todo e gracias por espetarme. Mirade que me están dicindo que vamos moi mal de tempo, ¿non? Acabo de cortar aquí un, de doblar mogollón de páxinas para non facelas e agora xa non sei que facer, porque aquí teño na tablet uns archivos de, de sonido, pero xa non sei se si, si é mellor non, non ponelas. Eh, que pasa? Que, a ver, a ver, esta obra, esta obra, aparte de cinco actores no, no, no escenario, eh, hai unha pantalla xigante, é para poñeros en situación. Hai un vagón, un vagón de tren, onde María empeza a súa viaxe. Está a punto de cruzar a fronteira. Hai uns técnicos en escena cunha maqueta xigante onde se ve un tren, entra, entra un tren, o fume, hai eh, cine en directo, hai un técnico cunha cámara que nos vai collendo, sobre todo a min, vai collendo mentre eu falo e se está vendo en directo nese momento na, na pantalla. Hai música, hai unha performance que fai danza, que fai o qui, que, canta o quinto resimiento, bueno, es que xa me estou poñendo así, eh, o hino da república, hai mil, mil, mil cousas. Entón, aquí eu estou soa e eh, acabo de pasar media, media obra. Vale, da igual. Paso da música, paso de todo. Paso de todo. Vale. Bueno, me están diciendo. Empezo. Só o tren. Isto está oscuro. A performance mete, mete... Claro, que non hai luces, nin hai nada. Mete un tren nun escenario, escoitase a parada do tren. María está medio dormida. Parada. Cambio de vías amplas, estreitas. París-Madrid. Frontier. Estou en España. Estou de volta. Despois de todo aquilo. Despois de 40 anos. E todo aquilo. Volvo a comezar. Outra vez despois de todo aquilo. Queren saber quen son? Son a filla de Casares, son a atriz. Veño coa equipaxe que a vida me deu e sinto me orgullosa desa equipaxe. A terra pola que os meus primeiros pasos camiñan ten nome de fogar, ten nome de nai. A min gusta, me chama a Galicia, pertenceme forma parte de min mesma. Ela non é eu, no. pero eu sí son ela. María Casares lembra o sol a través das xanelas do estudio de papá, os frascos cheos de bichos, o llar de mamá, as escaleiras tortas do pazo, os olores que suben desde a cociña, as árbores que falan, Os contos de tía Candidita. María, dame la pata que es mía. A praia infinita. O gruñido do océano. A irmá que esquecín. Os recunchos das fadas e das meigas, os tronos, os lóstrigos, as aparicións. A infancia. Aquela vida antes de todas as vidas. Soa o himno da República. 14 de abril de 1931, día de festa, día de nomeamentos, día de despedidas. Un tsunami de xente vértese sobre a rúa panaderas da Coruña. A recente nada República recibe o seu herói. Un, un boneco de trapo, un pelele, que se pasan de man en man polo aire. Eles din que meu pai, teño medo, Teño medo escondo me tra las hallas da miña nai. Miraos, dixe a mamá, miraos, Gloria, doulles dous anos para me lanzar laranxas. Medro, maduro, crezo. Alguén me desterra do meu reino o asfalto da capital, Madrid, o primeiro exilio. O feo é tan distinto aquí, a vida é tan distinta aquí, eu, son tan distinta. A cada segundo que non mergullo o meu corpo baixo o luar, Galicia volvese unha lenda, pero sempre volvo a ela. Un verán, e outro verán, e outro verán. Ainda conservo o murmúrio da chuvia no meu interior, os consellos dos trás, nos que me guían, a escuma solidificada como unha nova pel acoirazada sobre a miña propia pel os reflexos das ondas, das bellas fotografías, a lembranza daquel lobo ouveando na noite sen fin. Soan as bombas. Alerta! Alerta! Daza de suyo de 1936, o século XX comeza hoxe pra min. España é agora un gran espello veneciano feito a nacos. Estado de urxencia. Papá colle o fusil, Mamá e maizeu, a morfina e as vendas. Onte, eu era unha nena que xogaba con globos tricolores. Hoxe unha muller que interpreta o papel de enfermeira. Os obuses e as balas tinguen de chumbo e prata chegada da noite no hospital. Restos do que foron homes enchen cada hora as camas. Esta é a miña nova familia. A morte, a dor, a carne ferida e doente. A forza, o poder do corazón, a humanidade. Só so a música do quinto resimiento. Anda, jaleo, jaleo. Ya se acabou el poroto e Franco se va a paseo. Ya. Mamá, que collo? Por qué? Quero que me expliques por qué. Non, non sei o que é imprescindible. Non son capaz de calcular o valor das cousas. Imos volver. Mamá, dime a verdade, imos volver algún día. Non me colle a vida nunha maleta. Dame igual que non sexa útil. As cousas importantes non son útiles. Papá, escribo. Camiño a carón de mamá polos corredores estreitos e escuros. Chamanlle cárcel modelo, pero eu non comprendo cal é o modelo a seguir no encadamento de homes libres. Véxote, sinto arrepíos. Un reflexo do que foi o meu pai aparece diante de min como un espectro. Unha voz ronca fala desde un corpo que xa non recoñezo. Podo preguntarche, pero non sei como. Podo dicirche que me contes todo, jaca, revolta, as balas, rebotando contra o paredón ou a mencer, pero non me atrevo. Vitola, Vitola querida, achégate, anda. Non, non, non foi así, non foi así. Ah oh, que sorprendente resulta a selectividade deste receptor que é a memoria. O tempo de as cousas como unha masa viscosa e asengule ata deixarnos en coñecemento. Papá, papá, quero darche voz, pero non sei como. Eu que fiquei ligado ao mundo polo fío da túa vida. Non sei como invocarte nesta mesa. Ti que partiches esa vida en triscos e me alimentaches con eles. Non es benvido nos meus recordos. A casa foi baleirada. A biblioteca queimada. O teu nome borrado el repugnante nombre de Casares Quiroga. El repugnante nombre de Casares Quiroga. Na de esterlis, disme adeus, outra guerra volve cortar as nosas vidas. A madeixa escapa se me das mans, eu teño que recompoñela mentre agardo polo teu regreso. Aquí, varada nunha illa que me allea, só so atopo algúns momentos xuntos, Todo o que vivimos xunto resume nun sofeito esperar. Este momento, outro momento, sempre estranxeiros un do outro, sempre exiliados un do outro. Até que volviches. Volviches do exilio, do teu exilio. Volviches, sí. Pero para dicirme adeus, unha vez máis. Mais esta xa é a derradeira. El Señor se ha muerto esta noche. o armario está aí. Onte o armario tamén estaba aí. A cadeira está aí. Onte a cadeira tamén estaba aí. Está todo igual? Non. Está todo diferente. onde estaba, hoxe está, mañá estará. Está todo igual? Non. Está todo diferente. Que cambia? O tempo, o baleiro. Collo o dicionario e busco palabras, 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 entón, crono, surbe, pai, buraco, tempo. Sinto o meu corpo a se desbaratar na salitre dun mar imaginario, cismo, penso, cabilo, imagino, papá, mamá, é natural, antes que a mí, todo é natural. Agás estes buracos, abertos, doentes, sangrando todo é natural Hagas este buraco Teatro Acento de nerviosa de estranxeira de Sempre máis, sempre cara a vida Representándoa, engordándoa, multiplicándoa Din que se miras os espellos O longo da túa vida podes ver a morte en acción. Enfrontome a eles e eu só vexo vida. A vida vivida. O sendeiro do tempo trazado sobre o meu rostro. Un rostro, unha faciana cuarteada pola maquillaxe de todos os monstros que fun e que serei. Cada engurra unha victoria. Cada cicatriz un recordo son actriz porque a realidade me afoga. Construo o meu refuxo sobre as tabuas porque perdín o meu fogar. Envolvome coa calor das súas fronteiras. Non quero as vosas estúpidas bandeiras. A miña patria é o teatro, o meu país de orixe, a España refuxiada. Quero atravesar portas cruzar séculos, camiñar do outro lado dos espellos, sobrevivir a guerra, a peste, a mesma morte, ser a morte e a vida, o home e a muller, a terra e o mar. Ser unha illa, ser a miña propia illa. Vivir cén destinos, morrer cén veces, matar, traizoar, Alumar. Ser verdugo e mártir, escrava e libre. Ser o amor, ser o amor máis puro, o amor máis íntimo. Aquel que fago coa voz que me regala o poeta, aquel que comparto diante vos cada noite. Curo esta doenza que medra tra lo pano vermelho do teatro. Al ver músicas. cando remate esta guerra, o mundo volverá a xirar de ti, en Alxeria unha muller agarra por ti, eu non sei, vayamos onde vayamos, esteamos onde esteamos, sempre seremos dous estranxeiros cos seus pais a guerra, dúas almas na procura dunha patria que non recoñecemos na dor común. Teño medo, danme medo as cousas perfectas, cando todo está ben, só pode ir a peor. Gustaríame poder volver vivir aquela noite, que o tempo parase xusto aquí, e toda a miña vida volvese a esa data. Se sabes, como esas cousas que din as cancións de amor que son jodidamente en palagosas e cursis, pero fermosas, sabe? Hai quen creen en Deus. Outras persoas creen nos homens. Eu non creo en ninguna desas cousas. Cando non se cree en nada, o único que queda é gozar o máximo posible do no presente. morre al ver Camus. Ese morto tras los vidros dun coche e me alleo. Esa boca aberta e me allea. Eses ollos profundos e sorprendidos azuis como mar mediterráneo son me alleos. É lo único dos meus mortos que non podo mirar, mas podo sentirte. Sinto furado que a tua morte cava no meu corazón. Sinto a túa presenza en cada esquina deste estúpido malentendido. Agora transformaste en materia viva de mí mesma, sen nome, sen rostro. Quero entregarme completamente a ti, mergullarme de súpeto e con total interese en calquera cousa inesperada, rir, lembrar, vivir. María Danza, e o final, escoítase a voz de Carrero Blanco. Españoles, Franco, a muerte el hombre de excepción que ante Dios y ante la historia asumió la inmensa responsabilidad del más exigente, sacrificado servicio a España, ha entregado su vida, quemada día a día, hora a hora, en el cumplimiento de una misión trascendental. ¿Y agora? ¿Qué ven agora? ¿Qué? ¿O que queda después? Nada. O valeiro. Enroscome sobre mí mesma. Devórome de seguida como aos ouroboros. El morre, mas eu vivo. É absurdo. Despois de todo aquilo, despois de 40 anos e todo aquilo, volvo a regresar. Fotografías físicas, fotografías mentais que ulen, que soan, que saben na memoria. Madrid recíbeme dormida chea de recordos, aquí onde viron partir a nena, aquí e onde agora agardan pola actriz. Un mundo novo xorde despois do tremor das ondas. Piso as tabuas do teatro reina Victoria por primeira vez. Volvo pisar Madrid por primeira vez. Alza o pano. A miña función está a piques de comezar. Que tiemblen desde hoy los desta casa, los que me conocen bien y los que nunca me hayan visto. Aplausos. As palabras de Alberte atronan nas paredes do teatro. Aplausos. 40 anos. 40 anos. E toda unha vida vivida polo medio. 40 anos. E agora, só agora, comezo a ser Antes de que María Ortega lle poña o ramo a estas xornadas, deixa de meso un minuto para realizar unha serie de agradecementos a todos os especialistas e as especialistas que pasaron por, estas, por estes dous días, Antón Mascato, Aloia su Antón Castro, Ángeles Tilbe, Xavier Villaverde, Rosario Sarmiento, Carlos Bernárdez, Belén Constela, Miguel Anxo Fernández, Kiko da Silva e Patricia Arias, que tamén exerceu ante de moderadora. Grazas a María Ortega, deputada de Patrimonio Documental e Memoria Histórica, a Monse Fajardo, técnica do Departamento, a Persoal Técnico e Administrativo da Deputación, a todos vos por acompañarvos, por acompañarnos, a familia e permitídeme que este último aplauso sexa para Margarita Escuredo, porque sen a súa maneira de estar no mundo, sen a súa xenerosidade como compañeira, como nai e como muller, posiblemente hoxe non estaríamos aquí. E agora, María, cando queiras. Eh, xa non me vou a sentar porque vou a ser moi breve, simplemente eh, quero agradecer a presencia de todas eh, todos vos nestas xornadas, eh, moitas eh, de vos tamén compartides eh, con nós eh, durante todos estes catro anos de trasectoria do Departamento de Memoria Histórica, eh, seguiremos contando con, con vos no, no futuro, non? facendo este importante camiño da, da memoria. Moitas grazas a todas as persoas que participaron directamente eh, nestas jornadas, tanto no libro como, como na realización da exposición, eh, como persoas relatoras. Moitísimas gracias a senorosidade da familia por estar sempre que eh, chamamos eh, eh, con nos. Darlle un pico moi grande a vos anai. Eh, xa se di, non, eh, en este caso, non, non eh, baladí. Eh, Dios los, nos fan, pero nós nos xuntamos. Non, eh, Margarida, eh, eso, se xuntaron por algo. Eh, moitas grazas tamén a todo eh, o persoal do Departamento de Patrimonio Documental e Bibliográfico e Memoria Histórica da de Deputación de Pontevedra por o traballo que fan día tras día eh, a prol da memoria e eh, de manter o legado cultural e eh, eh, documental que temos na provincia. Moitísimas grazas tamén, como non, a todas as persoas que fixeron posible estas, estas xornadas, o, eh, o persoal de servizos que que bueno, puso son, eh, protocolo que organizou o evento, comunicación que fixo os cartéis, eh, eh sigue traballando, facendo as notas de prensa, bueno, para, porque as cousas hai que facelas, pero tamén hai que contar o que se fai. Eh, porque senón do que se fala, do que non se fala non existe. e. Eh, hai unha, como, como dicía Patricia, hai unha demanda eh, de saber do noso pasado, a sociedade quere coñecer a súa historia, eh, nos temos eh, o deber de contala e eh, contala fielmente, eh, contala dende a diversidade da opinión tamén. Eh, clausuro estas jornadas, agora temos un, pe, un petisco de confraternidade para ter ese momento de, de intercambio de pareceres e tamén de, de que surdan novas ideas e novas propostas que nos fagan seguir traballando no camino da memoria. Moitas grazas.